Acompañamos novello cárcere o arqueólogo Enrique González para achegarnos a unha mostra que percorre os 30 anos de labor arqueolóxica acometida na cidade de Lugo. Con el abrimos este paseo histórico achegándonos antes aos primeiros achados documentados na cidade, entre os que destaca o descubrimento en 1842 do afamado mosaico de Batitales. Se pretendeu nesa data construir o alcantarillado da Rúa do Dr. Castro, que daquela non existía. Entón, cando estaban facendo as obras, atopáronse de repente con este mosaico. Si ben é certo que había unha referencia escrita con anterioridade ao século XVIII, onde se falaba nese entorno de achados de teselas de mosaico. Pero naides esperaba isto. Pero non é ata o ano 1986, coa construción dos aparcadoiros subterráneos no casco histórico, cando comeza realmente o labor arqueolóxico na capital das murallas. Enrique tivo a sorte de ser testemunha daqueles primeiros traballos, onde o levantamento do firme permitiu realizar prospeccións máis grandes e obter datos relevantes sobre emblemas da cidade romana, como as termas ou a muralla. Un dos máis destacados foi aquí neste lugar no que estamos, na Praza do Ferrol, onde se localizou unha necrópole, é dicir, un cementerio de incineración de época romana con máis de 60 furnas funerarias. Aquí temos un exemplo de lá. E isto é relevante porque a primeira necrópole de incineración documentada no ámbito galego e despois porque tamén nos dá pautas para poder entender como era a cidade nesta época, entre o século I e II. En este ano, cando tamén se inician as primeiras excavacións e intervencións en ámbito privado, a máis significativa levada a cabo nun soar da Rúa Armañá, que deixaba ao descuberto un fermoso mosaico romano do século III que hoxe viste a primeira planta do Museo Provincial. Foi un dos grandes descubrimentos polo seu bo estado de conservación e ser unha peza recuperada case ao completo. Se realizase un importante proxecto de recuperación, de restauración, para poder recuperálo, xa que naquel momento non se plantexou a posible conservación in situ. Era un momento no que a cousa estaba iniciándose, entón o importante era recuperar o resto para que non se estropeara. E por iso se contratou un equipo de restauradores de Mérida experimentado neste tipo de traballos, que foron os que levantaron o mosaico, posteriormente trasladouse a este edificio no que estamos, onde se realizou a primeira gran exposición arqueolóxica no ano 87, e agora podemos visitar no Museo Provincial de Lugo. A raíz desta excavación hai un antes e un despois, e toda a obra realizada na cidade estaba precedida por unha intervención arqueolóxica. Saltamos o 97, ano de consolidación arqueolóxica con máis de 80 excavacións na urbe, é un fito clave. Os restos arqueolóxicos empezan a conservarse in situ porque o PEPRI prohibiu o aproveitamento baixo rasante de cualquier obra. A aposta pola conservación in situ permitiu a musealización en sótano de xacementos romanos como a Casa dos Mosaicos, o Museo de San Roque ou a Domus de Mitreo. É unha maneira de apostar por a integración da arqueoloxía no que é o espacio urbano da cidade e unha maneira tamén de que a xente sea coñecedora do que hai baixo o suelo da cidade e sepa apreciar tamén algo mellor o que era o pasado romano da cidade. Proxectos de conservación que chegarían tamén á propia rúa. Como foi a piscina de Santa María, que se fora descoberta no ano 60, pero que pudemos recuperar no 2014, gracias ao proxecto Urban, para poder musealizarla in situ e crear esta chamada ventana arqueolóxica. Xuntamente, con Santa María, tamén se creou outra ventana en San Marcos, onde se poden ver os restos do acueduto romano, e algunha outra máis en algún punto da cidade. Unha evolución en tres décadas na que se levaron a cabo un total de 400 intervencións e que cambiou a visión dos lucenses. Potencian a cidade de cara ao futuro, non só do punto de vista histórico, social, sino económico. Eu creo que é un activo para a propia cidade, e por iso debemos apostar por este recurso que é tan importante, para o cual se está cada vez valorizando máis. Agora está recollida nesta exposición que non é o uso. Porque non está centrada na peza arqueolóxica e no dato científico. O que pretende esta exposición é un relatorio do que foi a actividade arqueolóxica ao longo destes 30 anos, e por iso o recurso expositivo máis importante é a fotografía. Desenterrando o pasado, como se chama a mostra, está formada en bloques cronolóxicos que ocupan as celas dos primeiros pisos desta cárcere reconvertida en centro cultural, composta fundamentalmente por fotografías, moitas aportadas polos principais diarios lucenses, restos arqueolóxicos, material audiovisual en 3D, e cunha parte interactiva para o visitante. Este paseo arqueolóxico forma parte da actividade do Concello para conmemorar o Ano Europeo
do Patrimonio Cultural. A mostra pódese visitar ata o 30 de setembro, de luns a domingo en horario de mañá e tarde.